Mañá será o día no que se xunte o Consello Económico e Social, entre outras cousas, para que se lle presenten os orzamentos, ou borrador de orzamentos elaborado polo goberno estradense e que, despois dese trámite da comisión, obviamente, pasará definitivamente a pleno, aínda por definir cando será ese pleno, pero parece que xa está, repito, en recta final. Hoxe falaremos deso, entre outras cousas, porque estivo aquí nos estudios o voceiro do Partido Popular de A Estrada, neste caso, José López Campos, poñía en solfa os orzamentos e ao mesmo tempo decía que hai que facer un aforro inmediato. Tamén hoxe o capítulo económico é importante, entre outras cousas, porque Celga, xa saben vostedes, a central leiteira galega é radicada neste momento, ou radicada en Cuntis, ven de presentar unha, entre comillas, suspensión de pagos, un concurso de acreedores e, polo tanto, unha situación complicada que tamén se presenta para moitas explotacións leiteiras aquí da comarca. Estará con nós tamén Marcos Louzao, o responsable comarcal do sindicato labrego galego. De todo falamos a continuación, pero antes, como sempre, en titulares recopilamos os principais argumentos que lles ofrecemos a partir de agora neste tempo de información aquí en Estrada Televisión. A licencia de presentar un presuposto 6 meses máis tarde do que correspondería. Todos sabemos que os presupostos teñen que estar aprobados nos últimos 2 meses do ano anterior para estar xa en execución o día 1 de xaneiro. Non é que non este en execución o día 1 de xaneiro, senón que ten que facer un esforzo importante en reducción e en contención de gasto. E desde logo, xa non só facelo, senón parecelo. Eu creo que é importante tamén as formas, a administración ten que dar exemplo e ten que poñerse ao frente de calquer tipo de medida que sea de contención de gasto, e en esta línea eu creo que o Consello da Estrada está presentando os presupostos para atender estas solicitudes, dado que todas aquelas persoas que non presenten ese prazo pois non terán a oportunidade, porque hoxe non está garantido que vayan a cobrar, pero non terán xa a oportunidade de reclamar nunca máis esos cartos que xa deberán. Pois este domingo 31, a 6 da tarde no Teatro Principal, teremos o acto, o mitin central, como todas as eleccións, como todos os anos, o acto central do presidente do partido, e estará con nós Alberto Núñez Feijóo como presidente regional, estará con nós. Valorará especialmente aqueles proxectos elaborados en colaboración con outras asociacións. Tamén se terá en conta o emprego de lingua galega e tamén que vayan destinados a persoas con alguna minusvalía. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 1. Sistema multivibración. Estimula músculos atrofiados. Queima o exceso de calorías. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e comarca. Mañá será o día. O Consello Económico e Social xuntarase mañá pola tarde
para, entre outras cousas, coñecer de primeira man cales son os orzamentos, ou polo menos os borradores de orzamentos que pretende aprobar o Goberno Municipal estradense. Esta tarde estivo tamén aquí no noso platón, na nosa casa, o voceiro do Partido Popular da Estrada, José López Campos, quen falaba precisamente desa xuntanza na que, por certo, eles pretenden poñer, alo menos en solfa, os orzamentos e solicitar que todo o mundo se aprete o cinto. Desde xa fai tempo, desde que se puxo en marcha o Consello Económico e Social, nos consideramos que había que darlle unha relevancia importante no que son a toma de decisións no Concello da Estrada, non? E en definitiva, nos creemos que o esforzo que supuxo por en marcha ese Consello, no que está representado activamente os axentes que teñen implicación no que é o tecido económico, empresarial da Estrada, pois eu creo que non debe de ser un mero elemento decorativo, senón que realmente hai que darlle a trascendencia e importancia na toma de decisións que realmente ese Consello Económico e Social ten. De outra forma, nos consideramos que única exclusivamente o que intentou o Goberno Municipal que a creación deste Consello Económico e Social foi un mero paripé político para cumplir un punto do seu programa electoral, pero desde logo que non ten o contido que realmente lle correspondería de inicio para poder desarrollar e poder participar activamente no que son as decisións a nivel local, non? E en esa línea valoramos desde logo positivamente a convocatoria dese Consello Económico e Social ca intención de dar conta do que é o proxecto de orzamentos de presupostos municipales que presenta o bipartito na Estrada. A isto hai que añadirlle ademais o componente temporal, non? Nos consideramos un auténtico despropósito que nunha situación como a que estamos a atravesar agora mesmo, de situación económica tan difícil e complicada para os nosos veciños, que o Concello se permita a licencia de presentar un presuposto 6 meses máis tarde do que correspondería. Todos sabemos que os presupostos teñen que estar aprobados nos últimos 2 meses do ano anterior para estar xa en execución o día 1 de xaneiro. Non é que non estén en execución o día 1 de xaneiro, senón que estamos no mes de xuño e os presupostos da Estrada están sin aprobar. E son unha ferramenta fundamental para poder acometer actuacións decididas para mellorar a calidade de vida dos estradenses, non? E en esa línea, parecenos claro que ese é o resumo destes 2 anos que aparte ahora se cumplen 2 anos de goberno do bipartito na Estrada, e o resume é que, unha tras outro, os despropósitos cada día son máis grandes. Desde logo un goberno cunha maioría absoluta é imperdonable que presente os presupostos con 6 meses de retraso, sobre todo nunha situación actual de crise económica como a que estamos. Pero en esa línea cumplen o requisito de convocar ao Consello Económico e Social para darlle conta do que son os orzamentos municipais. En ese punto, o Partido Popular vai a presentar unha emenda aos presupostos. Eu creo que os presupostos municipais son, desde logo, moi mellorables. Creo que non se pode presentar os presupostos de costas á realidade económica que estamos vivindo. Hai que destacar, e así se facía cos medios de comunicación, a proposta do Partido Popular, e eu quero recordar unha vez máis que a situación do desemprego na Estrada é traumática e dramática. No último ano, desde abril do ano 2008 a abril do ano 2009, pasamos de 1.128 persoas en situación de desemprego a 1.597, o que representa máis dun 41% de incremento en un ano. Son cifras realmente alarmantes e preocupantes, sobre todo para esas casi 1.600 personas que están apuntadas na lista do paro e que non ven unha saída á súa situación laboral. E eu creo, nos consideramos, e desde logo son un firme defensor, que un goberno municipal con un presuposto que se vai a casi 12 millóns de euros goberne de costas a esa problemática, que está tendo o pequeno empresario e o autónomo de cara a poder chegar a final de mes e poder manter a súa empresa, os seus postos de traballo. E desde logo unha situación que se vai, según indica todos os axentes que teñen competencias no tema de emprego, indica que durante este ano que ven vai a seguir sendo igual ou peor a situación do mercado laboral, e o cual a nós, desde logo, nos preocupa de gran maneira. E nos sorprende, personalmente a mí me sorprende moitísimo dun partido que en teoría é o Partido Socialista, o BNG, que é o Partido Socialista Obrero Español, que desde logo presente uns orzamentos
totalmente olvidándose deste gran drama social, non? E presentan os orzamentos como se nada pasara, como se foran o ano 2000 ou o ano 2001, donde os incrementos de actividade económica eran moi elevados, donde a persoa que tiña problemas no seu traballo rapidamente encontraba outro posto de traballo para poder realizarse personalmente e poder traballar, e poder aportar esos recursos á súa economía familiar. E agora nos presentan un presuposto nun tempo marcado por esa crise económica totalmente fora de lugar, non? E en esa línea non nos sorprende, porque é a línea que veo aplicando tamén o Partido Socialista en Galicia, que está aplicando o Partido Socialista en Madrid. Queren tapar o problema do paro, desde logo non se enfrentan a esa problemática, e desde logo os problemas nesta vida, como nos pode pasar a todos a nivel particular, non se arreglan cando un ten un problema sin facer nada, senón que hai que poñerlle remedio, e canto antes mellor. López Campos salientaba, entre outras cousas, que o Partido Popular presentará unha emenda aos orzamentos. Unha emenda facilmente executable e defendible, non é unha emenda que pretenda dinamitar o que son os presupostos municipais, senón que a mesma estrutura de orzamentos buscar un recorte no gasto corrente, non? Eu creo que na nosa casa, na nosa economía, cando unha das persoas que pertenecemos á unidade familiar queda sin traballo, o que non ten sentido é que sigamos gastando o mesmo ritmo que gastábamos antes. Teremos que axustarnos á nova situación, temos uns ingresos menores na casa e, polo tanto, temos que reducir o gasto corrente, os gastos máis superfluos ou máis fáciles de prescindir. E nesa línea o Concello é como unha economía familiar e ten que facer un esforzo importante en reducción e en contención de gasto. E, desde logo, xa non só facelo, senón parecelo. Eu creo que é importante tamén as formas. A Administración ten que dar exemplo e ten que poñerse ao frente de calquer tipo de medida que sea de contención de gasto, e en esta línea eu creo que o Concello da Estrada está presentando uns presupostos totalmente irreales e totalmente de costas á realidade das nosas familias e dos nosos veciños. E aí entramos directamente no análisis do que son as partidas de gasto corriente, de compras de bens e servicios, de todo o que sea realmente prescindible ou recortable, non? E planteamos, en primeiro lugar, un recorte dun 5% no que son os gastos corrientes. Os gastos corrientes no Concello da Estrada superan con creces os 4 millóns de euros. Estamos indo a 4.700.000 euros. Nos orzamentos anteriores, o nivel máximo de gasto corriente nunca superaba os 4 millóns. Estamos en 4.700.000 euros, levado a ese nivel pola gestión do bipartito e sendo unha das causas directas de ter dous gobernos. O ter dous gobernos, cada un dos gobernos, tanto o Partido Socialista como o BNG, queren ter a súa cuota de gasto, e o que fai é multiplicar e disparar os gastos. Vimos o que pasou na Xunta de Galicia, e a menor escala é o que está pasando na Estrada. Eu creo que a mí me parece moi ben que tanto o Partido Socialista, o señor Dono, como a señora Raquel López queran manter as súas cuotas de poder, pero desde logo de ninguna maneira a costa dos veciños e do peto dos veciños, non? E en esa línea plantexamos un recorte única e exclusivamente do 5%, que sería recuperar desas partidas de gasto corriente 200.000 euros dos 700.000 que eles incrementaron no presuposto do ano anterior. O sea, non estamos indo xa a cifras do goberno do Partido Popular, estamos permitindolle incluso un incremento de medio millóns de euros, pero eu creo que ese recorte é un recorte totalmente asumible, factible, e cunha boa xestión do gasto corriente eu creo que se podría conseguir sin problema ningún. Planteamos tamén unha reducción no que é o capítulo de gratificacións. As gratificacións todo o mundo sabe que son unha bolsa de diñeiro que queda aparte das nóminas dos empleados para poder recompensar determinados traballos que fan os funcionarios. Pero a lei permite que non poida ser máis do 10% da masa salarial. E o Concello está presentando os presupostos con unhas retribucións que ascenden a 111.000 euros, cando o informe de intervención di que en ningún caso podrían pasarse de 52.000 euros. Por lo tanto, temos unha diferencia de 59.000 euros que nos permitiría recuperar e cumplir o informe de intervención, que en ese caso é negativo na línea dos presupostos que presenta o Concello da Estrada. É un informe negativo porque non se cumple ese precepto do 10% desa masa salarial que se aplica como retribucións a maiores aos funcionarios.
Tamén consideramos preciso nesta situación actual un recorte do 50% no que son os gastos de protocolo, nos gastos dos gabinetes, das dedicacións exclusivas, nos gastos de publicidade e propaganda, en todos os gastos que nos consideramos que son perfectamente recortables e que en unha situación como esta o Concello ten que dar exemplo, ten que recortar ese tipo de gastos superfluos e que desde logo son a todas luces recortables dun presuposto municipal. Tamén en gastos non xustificados poderíamos obter unha cantidad importante e no que son mantementos e conservacións, que tamén está disparado, en forma de intervención así o reflexa, que non hai unha boa xestión no Concello dos gastos correntes e buscar un recorte dun 15% para forrar casi 60.000 euros. Con todo isto, e este pequeno plan de austeridade tamén retocando determinados temas que son susceptibles de tocar, como pode ser os departamentos de cultura, deportes, festexos, turismo, no que se refire ao gasto corrente única e exclusivamente, sin tocar outras partidas que as hai de maior importancia, pero solo no gasto corrente, con un esforzo de reducir un 15% nesas partidas, conseguiríamos tamén un aforro de casi 90.000 euros. E despois entramos directamente no que é o tema de persoal. Non vamos a entrar na plantilla persoal, o que sí único que consideramos un auténtico despropósito é o incremento de persoal que tuvo un departamento concreto, que é o Departamento de Urbanismo. Na anterior legislatura había un arquitecto e un técnico no Departamento de Urbanismo e os expedientes iban funcionando, iban saindo. Ahora, curiosamente, temos 3 arquitectos, non un, 3 arquitectos, temos 2 técnicos, temos aparelladores, temos persoal de asistencia, temos, desde logo, un departamento sobredimensionado que consume o Concello da Estrada 300.000 euros ao ano de sueldos solo para o Departamento de Urbanismo, cual nos parece un auténtico despropósito, tendo en conta que debe ser un departamento tamén que permita unha actividade económica e que recaude diñeiro para o Concello, e neste caso estamos gastando 300.000 euros e ese departamento non está gestionando nin un solo euro de ingreso para o Concello. E aí consideramos moi prescindible a media dedicación exclusiva da Concelleira de Urbanismo, que, como pode comprobar todos os veciños, non está nin se lle espera nunca no seu despacho e ten a obligación de pasar por ali porque ten unha dedicación parcial no Concello, pero non está cumplindo as súas obrigas e, polo tanto, nos consideramos que o alcalde debe tomar cartas no asunto e eliminar esa dedicación parcial. Non está aportando absolutamente nada ao Concello, non é capaz de solucionar o atraso dos expedientes de urbanismo. Hai máis de 1.000 expedientes colapsados no departamento. O plan xeral, compromiso ineludible do goberno, adíase e retrásase día a día, non temos de momento previsións de que ese documento se pode aprobar e, polo tanto, nos consideramos que esa dedicación exclusiva é susceptible de ser eliminada dos presupostos, igual que o posto do arquitecto contratado por este goberno que cobra un salario cercano aos 50.000 euros anual, o cual nos parece tamén outro auténtico despropósito. E nesa liña tamén finalmente propoñemos a supresión dunha das 3 plazas de personal de confianza que ten o alcalde. Esa praza foi creada tamén polo bipartito, polo Partido Socialista e o BNG. Había 2 plazas de secretarias de alcaldía de persoal de confianza e nos presupostos do ano pasado aumentaron unha plaza maiores, que consume 22.300 euros de recurso de todos os veciños. Con esos pequenos recortes, que eu creo que son factibles e asumibles, conseguiríamos un aforro neto para o Concello de máis de 600.000 euros neste orzamento do ano 2009. E que propón o Partido Popular? Pois propón o que viñamos falando ao principio. É o que lle vai a propoñer o Consello Económico Social. Señores, estamos nunha situación moi difícil, moi complicada. As institucións e as administracións teñen que ser os primeiros que se poñan ao frente das medidas de recorte de gasto e os que teñen que apretar o cinto. O goberno ten que marcar un plan claro de austeridade. O que non lle podemos pedir é aos veciños que sufran, que o pasen mal, que estén en desemprego, que non teñan para chegar a final de mes, e o goberno gastando cartos a mancheas sin ningún tipo de control. Eso, desde logo, produce unha situación na que o veciño perda confianza no que é a clase política, que desde logo supoño que nadie quere que sea así, e sobre todo
traslada un descrédito da administración. A xente non cree na administración. O que non pode a administración é malgastar o diñeiro público cando hai tantas e tantas familias que o están pasando mal. E ese plan de austeridade hai que poñer en marcha xa, neste presuposto. Ahora, cando hai crisis, cando a xente o está pasando mal, é cando hai que actuar en esa línea. E aí propoñemos que esos 600.000 euros, e o llevamos a propoñer o Consello Económico e Social, se apliquen a unhas partidas determinadas en relación directamente con partidas de creación de emprego, de mantemento de postos de traballo, creación de novos postos de traballo, de promoción de emprego e de apoio a pequena e mediana empresa, o autónomo e o comercio. Eu creo que ahora mismo son dúas das patas importantes dese presupuesto. Eu creo que hai que actuar directamente sobre el, e para elaborar ese proxecto no que o Concello debe de asumir a responsabilidade de aplicar políticas efectivas no tema do emprego e no tema de apoio a pequena e mediana empresa, propoñemos que se diseñe un proxecto por parte dos axentes que participan no Consello Económico e Social, aproveitando que temos ese potencial lei no que están representados sindicatos, asociacións de veciños, asociacións sin ánimo de lucro, asociacións empresariais, todo o que é o tecido socioeconómico da Estrada, e que se elabore, se diseñe un plan específico anticrisis, un plan de choque para poder superar esta situación cunha dotación presupostaria de 600.000 euros. E aí o Concello estará cumplindo a súa función, aí o Concello estará asumindo o papel que lle toca de administración dinamizadora e, desde logo, de tomar medidas políticas que sean activas a hora de solucionar e de dar solución aos problemas reales dos nosos veciños. E con esa línea, desde logo, o Partido Popular apoyaría os presupostos municipales, porque, sin ser un esforzo excesivamente elevado, outras forzas políticas plantexan un esforzo de 1.200.000 euros, que é posible, o gasto está disparado, é posible aforrar 1.200.000. Nós queremos levar unha proposta en positivo, unha proposta negociada, unha proposta que realmente sea viable e que non se plantee eliminar de golpe determinadas partidas presupuestarias. Nos consideramos que o alcalde, como alcalde hasta, ten que ter gastos de protocolo, ten que ter uns gastos de representación, ten que ter determinados gastos corrientes que lle corresponden polo seu cargo, e nós en ningún caso planteamos a eliminación desos gastos por parte do alcalde ou por parte da teniente alcalde. Nós o que consideramos é que hai que apretarse o cinto, e nós non podemos facer, como se decía, fai o que eu digo pero non o que eu fago. O que hai é que decirlle aos veciños que nós somos os primeiros que nos apretamos o cinto, que nós somos os primeiros que asumimos que é unha situación complicada, somos o primeiro que aplicamos a austeridade na nosa casa para que os veciños vexan ese exemplo e, desde logo, se sintan representados pola administración. E ese é o proxecto do Partido Popular, e, como dixen, desde logo, neste proxecto ou nesta emenda que nos consideramos factible, se o goberno municipal accede a incorporar esta rebaixa nos presupostos municipales, pois desde logo contará co apoio do Partido Popular para sacar adiante os orzamentos do ano 2009. Como estamos en campaña europea, aínda que neste caso pois parece que toca máis lonxe, pero non, toca aquí ao lado, temos tamén xa un mitin, neste caso un mitin do Partido Popular, será este domingo, del falaba tamén precisamente José López Campos. E no marco destas eleccións europeas, no que, eu tamén vexo que a xente o ve con unha certa lexanía e que non hai unha implicación no que son estas eleccións, decir que nós estamos traballando moi duro. A victoria do mes de marzo nas eleccións autonómicas foi un espaldarazo importante á política que aplica o Partido Popular, desde logo ca bandeira da austeridade, como decía antes, hai que ser austero nesta época, desde logo Núñez Feijóo creo que está demostrando, está tomando medidas en esa línea, e para nós é un reto importantísimo estas eleccións europeas, xa non só pola nosa presencia en Europa e polo que ali se decide, porque, como todos sabemos, pois a problemática da cuota láctea ou a situación dos astilleiros en Galicia ou o tema do campo ou a agricultura ou a ganadería dependen directamente do que son as políticas aplicadas na Unión Europea, e estamos vendo que malas xestións realizadas en Europa ao final revirten en que en Galicia haya un problema actualmente co tema do leite, un problema moi preocupante, desde logo, no que eu me sinto moi identificado cos gandeiros e cas persoas que ahora mesmo están nunha situación complicada, que as súas explotacións leiteiras. E iso ven todo dunha mala xestión en Bruselas, dunha mala xestión na Unión Europea. Por lo tanto, aínda que vexamos lonxe
a importancia que ten Europa para Galicia cada día é maior, non? E aí temos que ter un partido que realmente defenda os nosos intereses e que sea creíble e que teña políticas que beneficien realmente aos sectores económicos en Galicia. E o Partido Popular, pois eu creo que sempre se caracterizou por eso. A liña en Europa vai por apoiar, por un apoio mayoritario aos partidos de dereitas. Sabemos que a dereita, tanto en España como en Europa, se caracteriza por ter certas ventaxas a hora de xestionar a problemática das crisis, e desde logo en Europa os aires de cambio van hacia un voto a dereita. Eu creo que en España en xeral, en Galicia e na Estrada en particular, eu creo que os veciños lle pedimos o apoio mayoritario para as eleccións. En esa línea, pois este domingo 31, ás 6 da tarde, no Teatro Principal, pois teremos o acto, o mitin central, como todas as eleccións, como todos os anos, pois o acto central do presidente do partido, e estará con nós Alberto Núñez Feijóo como presidente regional, estará con nós tamén Rafael Louzán como presidente provincial, e bueno, é o acto central de campaña do domingo 31 en Galicia, non? Ese acto pois vai se facer na Estrada, por lo tanto, pois eu tamén intervirei, a min gustaríame pois contar cos meus veciños e que a xente que realmente queira estar ali con nós para explicarlle o noso proxecto e, desde logo, para saludalos e para seguir traballando na línea que estamos facendo. Que a situación no capítulo leiteiro ou do leite non é boa do sector é evidente, pero pouco a pouco tamén a crise económica influye directamente en empresas como, por exemplo, unha que ven de presentar o concurso de acreedores, técnicamente unha suspensión de pagos, é a Central Leiteira Galega, erradicada en Cuntis, pero que afecta tamén a moitas ou bastantes explotacións da Estrada. Para coñecer máis polo miúdo o caso concreto e outros desta situación nova que se está vivindo tamén nun sector xa moi machacado, está con nós, unha vez máis, o coordinador local, comarcal do Sindicato Labreo Galego, Marcos Louzao. Moi boas noites, Marcos. Hola, boas noites. Unha situación de novo crítica e esta vez afectando directamente a nosa comarca, tanto a zona de Cuntis como a Estrada. Sí, a verdade é que é unha situación moi crítica. Xa, ben, está chovendo sobre mollado, non? Como se di, porque se ben é certo que estamos tendo neste momento un problema gravísimo de caída de prezos, pois isto ven a agravar moito máis a situación. Nós xa sabíamos hai varios meses, porque son moitos os afiliados do Sindicato Labreo Galego, da Estrada, de Forcarei, de Cuntis, incluso de Cerdedo, afectadas por esta compañía, que estaban sufrindo atrasos nas nóminas, nos recibos do leite. En algún caso, ata o mes de xaneiro, foi ingresado no banco do afiliado, pois hai cousa de semana e media. Isto era un indicio claro de que as cousas non estaban a funcionar, e ben, onte sei publicado no BOE, pois que entra na lei concursal, efectivamente, na chamada, ou antigamente chamada suspensión de pagos, o cal, se sumamos esta caída de prezos ou non cobrar, pois, desde logo que a situación é moi grave. Ben, o que sí me gustaría decir é que todas as persoas afectadas teñen 30 días para poder presentar toda a documentación que demostre estes cartos pendentes, dai que o noso gabinete xurídico pois xa se puxo a traballar para atender estas solicitudes, dado que todas aquelas persoas que non presenten ese prazo pois non terán a oportunidade, porque ollo non está garantido que vayan cobrar, pero non terán xa a oportunidade de reclamar nunca máis eses cartos que xa deberán. Por lo tanto, que pedimos que a xente, a pesar da época de traballo na que se está, pois se aproxime. Sí, eso é importante, é dicir que, bueno, neste momento esa suspensión técnica de pagos, bueno, pues conleva a posibilidade de que o que a débeda pues non se acabe cobrando, pero en todo caso hai unha oportunidade de facelo, non? Efectivamente, con este prazo de 30 días, no cal deben aportar pois desde facturas non cobradas a boletíns de entregas do leite, a calquer outro documento que acredite pois que ese leite foi levado pola empresa e que non foi abonado na entidade bancaria correspondente. E despois, efectivamente, segundo se vai liquidando, pois iráse cobrando todo o posible. É por iso que os nosos abogados atenderán as solicitudes de todos os gandeiros e gandeiras da zona para poder
facer posible este asunto. Unha situación complicada, non sei se tendes datos, non quero alarmar, por suposto, pero hai máis empresas deste estilo, destas características que estades vos detectando que están en esta dinámica? Non, pola zona, afortunadamente non. Agora ben, vimos que en 2 meses acontecen situacións deste estilo, por iso que non hai que baixar a garda e denunciar en calquera caso estas situacións para que non se vexan entrilladas nestas situacións as explotacións, porque xa a situación é a que é, polo tanto pois hai que tratar de buscar unha saída noutra industria ou como sexa para que teña unha viabilidade un futuro. E xa estades, traballando en outras historias, entre elas estaba programado esa tractorada que en principio parece que non se vai celebrar, senón que estades pendentes un pouco da vindeira xuntanza da Mesa do Leite. Sí, nós o pasado xoves celebramos aquí na Estrada unha asamblea bastante numerosa, incluso comezando tarde, porque, como dicía, esta é unha época de moito traballo. Nesta asamblea o sector decidiu, dado que estamos nun proceso negociador, pois dar un marxe de confianza, neste caso, dado que hai esta Mesa do Leite mañá, mércoles ás 5:30 en Santiago de Compostela, para poder sacar algo de proveito desas negociacións. Polo tanto, decidiuse adiar esa tractorada que estaba convocada conxuntamente e, en calquera caso, o que sí se nos puxo encima da mesa é o de seguir presionando por outras vías, como é a de concentrarnos mañá para manifestar o malestar dos gandeiros da situación na que estamos. Pero, en calquera caso, nós tamén esperamos arrancar un compromiso firme, porque, desde logo, o mandato dos gandeiros na asamblea celebrada a semana pasada é a de, se non hai solucións non só de choque, senón de carácter estrutural, que ollo non significan recibir máis subvencións, non, significa pois modificar a lei, por exemplo, que controla a calidade do leite, a lei que controla as entradas de leite de fora nas industrias galegas, a lei que permite envasar leite foráneo co etiquetado leite de Galicia polo simple feito de ser envasado aquí, non producido, etc. Estamos falando de cambios normativos que posibiliten pois que se estabilicen os prezos. Entón, para nós é fundamental que se vaya nesta dirección, e por iso damos confianza ás administracións públicas para que actúen, pero seguimos paralelamente presionando, porque iso é o mandato da Asamblea aquí da Estrada para conseguir o noso cometido. Mañá esa xuntanza, mañá pola tarde, non? Mañá pola tarde, en Santiago. Pois, Marcos, non sei se nos dará tempo, eu agardo que sí, cando remate esa xuntanza, de que volvas, está xa invitado agora mesmo aquí a Estrada Televisión para contarnos que aconteceu, porque creo que é unha situación verdadeiramente preocupante a que se está vivindo, e lembramos unha vez máis aquelas persoas afectadas por ese concurso de acreedores ou por esa, entre outras cousas, peche definitivo ou prácticamente peche, para non ser eufemísticamente incluso correctos, de Celgada Central Leiteira Galega, que teñen ese mes para presentar todos aqueles papeles necesarios, por suposto no Sindicato Laboral Galego, imagino que en outras asociacións e organizacións sindicais farán o mesmo, agilizar na medida do posible os cobros, si é que ao final se pode cobrar, porque a situación, repito, pinta esta vez negra, e non é eufemísticamente a leite negra, senón que é máis que eso, é unha negrura bastante máis fonda. Marcos, moitísimas gracias, moi boas noites. Gracias a vos, como sempre. Aínda un apuntamento a nivel cultural para achegarnos ás subvencións que se xeneran dende o Concello para as actividades culturais. Presentaba hoxe o Concelleiro de Cultura, Manuel San Martín Ovelleiro. Valorará especialmente aqueles proxectos elaborados en colaboración con outras asociacións. Tamén se terá en conta o emprego da lingua galega e tamén o que vayan destinados a persoas con alguna minusvalía ou que participen nelas. Podrán solicitar subvencións ás asociacións con domicilio social no Concello da Estrada, ou tamén persoas físicas ou xurídicas que representen a veciños. Estou pensando, por exemplo, alcaldes de barrio. A partida orzamentaria é de 20.000 euros.
E, como digo, as actividades serán de tipo educativo, cultural ou artístico, que fomenten a cultura popular, e tamén os gastos xerais de funcionamento das asociacións ou entidades sin ánimo de lucro que solicite. E quedan excluídos expresamente os proxectos que se atenden outros departamentos do Concello municipais, como é o caso de servicios sociais, os gastos de mantemento, obras e reparación de locais, que para eso xa hai unha liña de axudas. Hai 3 liñas de axudas, unha da Diputación, outra da Xunta de Galicia e outra mesmo tamén no Concello no Departamento de Cultura. Xa hai unha liña específica para arranxo de locais culturais. Tamén quedan excluídas as festas de carácter gastronómico, romerías e festas patronais, e tamén quedan excluídos os estudios académico-docentes, os gastos de representación, as comidas, así como os soldos dos monitores e conferenciantes da propia asociación, non os de fora da asociación. O coste máximo de cada subvención non pasará a 2.800 euros. E os criterios de valoración serán a calidade do proxecto presentado, a trayectoria e continuidade e proxección social das actividades levadas a cabo, o grau de colaboración con outras asociacións, a viabilidade técnica e económica do proxecto cultural presentado, así como o grau de autofinanciamento conseguido pola asociación. Ligado co cultural, pero tamén co deporte, esta mesma tarde tamén se presentaba no Concello un novo certamen de loita galega. Xa saben vostedes, unha modalidade que se pretende impulsar. É un orgullo por ter instalada esta asociación que se dedica a potenciar este deporte. Hai un ano, pois, no 7 de maio, houve presentación no teatro da loita galega en sí, non? E, bueno, a partir de aí se lanzaron os pasos desde o Concello. Intentouse fazer unha escola de educación municipal, feito unha sondaxe, se podía facer algo nesse sentido. Non houve sorte, pero contando eso sempre, pois, con apoio de... Isto, pues, vamos a ver, empezamos un grupo sobre o 1986. Empezamos un grupo, pois, bueno, sobre unha idea, pois, de comentarios de xente maior. Eu fui particularmente a través do meu pai e o veciño dele, que era un bom loitador que figura aí, Manuel Núñez. E surxeu o comentario, empezamos a recoller datos. O traballo foi durísimo, pero bueno, durísimo, porque claro, falar da loita galega, a maioría da xente, pois, tiene idea. Que non vende todo iso. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. As altas presións instalaránse sobre Galicia a partir de mañá mércores, deixando unha atmósfera moi estable. Deste xeito, os ceos estarán despexados e únicamente poderemos ver algunha nubosidade no litoral de Lugo. As temperaturas mínimas estarán estables ou en lixeiro ascenso e as máximas experimentarán un ascenso entre lixeiro e moderado. Os ventos soprarán do nordés moderados con intervalos de fortes durante a tarde entre Fisterra e Bares. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte é a formada polos números 2, 22, 26, 32, 43 e 49. Complementario o 39, reintegro o número 5. No sorteo da 11 de onte luns, o número agraciado foi o 81.936. 81936.
antes da despedida, lembramos titulares. A licencia de presentar un presuposto 6 meses máis tarde do que correspondería. Todos sabemos que os presupostos teñen que estar aprobados nos últimos 2 meses do ano anterior para estar xa en execución o día 1 de xaneiro. Non é que non estén en execución o día 1 de xaneiro, senón que ten que facer un esforzo importante en reducción e en contención de gasto. E desde logo, xa non só facelo, senón parecelo. Eu creo que é importante tamén as formas. A administración ten que dar exemplo e ten que poñerse ao frente de calquer tipo de medida que sea de contención de gasto, e en esta línea eu creo que o Concello da Estrada está presentando os presupuestos para atender estas solicitudes, dado que todas aquelas persoas que non presenten ese prazo pois non terán a oportunidade, porque hoy non está garantido que vayan a cobrar, pero non terán xa a oportunidade de reclamar nunca máis esos cartos que se heredan. Pois este domingo 31, ás 6 da tarde no Teatro Principal, teremos o acto, o mitin central, como todas as eleccións, como todos os anos, o acto central do presidente do partido, e estará con nós Alberto Núñez Feijóo como presidente regional, estará con nós. Valorará especialmente aqueles proxectos elaborados en colaboración con outras asociacións. Tamén se terá en conta o emprego da lingua galega e tamén que vayan destinados a persoas con algunha minusvalía. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 1. Sistema multivibración. Tonifica e estira abdominais, pernas e glúteos. Promove melloras a nivel corporal. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a Esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e Comarca. Punto e final, señores. Aquí poñemos ese punto e final a información en Estrada Televisión, lembrándoles, eso sí, que mañá temos unha cita aquí, á mesma hora. Aquí, en Servicios Informativos de Estrada Televisión, tentamos de contarlles o que sucede e acontece na nosa comarca. Por eso, esa cita é ineludible. Moitas gracias, de verdad, por acompañarnos permanentemente, e mañá será outro día. Saúdos, máis nada.